días, agradecemos moito que estés aquí, xa que sabemos que eres unha muller moi ocupada e apreciamos moito o teu tempo. Se te parece ben, comezamos coa entrevista. Tras a aplicación do 21% do IBE á industria cultural, pensas que poñer en marcha unha produción teatral é unha auténtica odisea? Sí, señor, unha auténtica odisea. É complicadísimo porque, aínda que a fagas cos teus propios cartos en pedir subvención, e que despois é un risco levala por aí adiante, porque cos precios que ten o teatro a xente non se pode arriscar a gastar así alegremente, tal como están os saldos das familias e tal. Pero, sí, eu creo que eu arruineime con unha compañía de teatro, o sea, que con iso xa digo todo. É un problema moi grande. E pois hai un problema grande de impago por parte dos concellos, de morosidade, entonces meteste nunha voráxine entre que tes poucos espectadores que non che pagan cando che contratan e xa arriscarse a ir á taquilla é unha locura, é unha odisea e grande. Consideras que a perda de espectadores no mundo da cultura se arranxaría cunha baixada do IVA? Ao mellor non todo, pero gran parte sí. Porque hai moita xente que deixou de ir, eu coñezo xente con nomes e apelidos que non se pode permitir. Se che recortan o soldo, é máis importante comer e darlle comer aos teus fillos que ir ao teatro, non? Máis importante, quero dicir, comer é vital, o teatro aportache cousas á alma, pero comer necesítalo día a día, e pagar unha hipoteca, e tal como está ahora mismo a sociedade de cruel con ese tipo de historias, pois realmente optar por un teatro ou alimentación, ou, vamos, que en día alimentación de sobrevivir, non sei se se solucionaría toda, pero en gran parte sí. Que outras medidas complementarias crees que se deberían tomar? Eu xa non pido que nos axuden, pido simplemente que non nos pisen a cabeza, que é o que están facendo neste momento o goberno, tanto de aquí como de Madrid. Aquí anuláronse espacios maravillosos que había para facer teatro por tonterías tales como que, pois, por exemplo, en Ortigueira non se podía comprar entradas por internet, e pregúntome o canta xente de Ortigueira ten internet, para empezar, ou se hai unha internet válida en Ortigueira. E Ortigueira tiña un festival de teatro maravilloso de máis de 50 anos e se cargaron esa plaza por esa estupidez, e son excusas para ir cerrando sitios e deixar de programar, simplemente. Eu non pido axudas, pido que nos deixen traballar, porque eu estou disposta a eso, a arriscarme, non cobrar por o meu traballo e facer o teatro a taquilla, pero xa non pido que me axuden, pido que me deixen traballar. Neste momento no que os políticos fan tanto teatro, crees que debería subvencionar máis esta área? Home, eu creo que debería de ser como en Francia, que é un estado que promociona a cultura, que apoia moitísimo a cultura a propia sobre a estranxeira, porque aquí estás vendo un telexornal ou un telediario de Telecinco ou da Primeira e están promocionando películas americanas, o sea, supostamente un informativo, que, bueno, o de informativo libre xa é moi relativo porque cada cadena ten unha tendencia, pois non ten sentido que este promocionando películas de fora, sabes, cando non promocionan a cultura de aquí. Creo que sería moito máis interesante. De feito, xa nin hai espacios culturales quitando na española, pero ti miras o resto das cadenas e é máis importante señoras con tetas grandes e señores moi musculados que promocionar a cultura nacional. Tanto daqui como a española, xa non só falo cada galega porque me toca, pero en este momento non é que non haxa promoción, é que hai xente traballando contra nós. É así de duro. Ti crees que é rendible investir en cultura? Non, xa te digo así de simple, non é rendible, é unha ruína, eu xa te digo arruineime. Eu tive unha compañía, como xa vos dixen, e non só perdín cartos, é que nóminas enteiras do meu traballo nas series iban para cubrir gastos da compañía. E tive que cerrar porque me acabarían hundindo a min, acabarían me embargando. E tendo un traballo digno e un traballo que gano ben, estaba sempre baixo mínimos, traballando máis que nunca na miña vida, sin horas libres, sin poder dormir polas noites, pensando a quen lle debía cartos. É unha ruína, investir en cultura. Consideras que a TVG é un exemplo a seguir ou, pola contra, opinas que responde aos intereses do partido político de turno? Sin duda, é un vehículo para o partido que está no poder, sin ninguna duda. Utilízano como campaña de promoción do presidente, donde foi a inaugurar, donde foi a cortar cintas, e
Si está claro, se ves cando falan do resto dos candidatos cando hai unhas eleccións ou noticias relacionadas con outros partidos políticos, se poñen espacios pequenos en noticias leídas e sin imaxes, mentres que de Feijóo temos hasta na hora de comer. Viviche esta censura de primeira mão? Sí, vamos, de feito vetaronme, deixei de traballar na televisión durante moito tempo. Actualmente é moi coñecido pola participación en series como Padre Casals ou El Visto, nas que das vida a unha personaxe con moito carácter. Que ten Lidia Elvira da personalidade de Patricia? Home, algo ten, carácter teño, algo ten, non todo, non son tan animal en moitos sentidos, pero algo teño porque de ti tes que sacar para levar adiante un personaxe, para levarlo a cabo, poñelo de pé, como decimos nós, pero sempre que faz un personaxe ten algo teu, ainda que non sexa unha parte pequeniña, pero espero non ter demasiado porque menudas dúas bravas. Molesta che que te encabe un papel determinado? Non ten por qué, non me molesta, para nada. Xunto coa experiencia no mundo do teatro, a participación en programas televisivos e o recoñecemento como actriz desenvolve unha carreira de contacón. Como te mergullaste neste mundo e que nos podes dicir da tua experiencia traballando en parella con Carlos Blanco? Pois mergulleime por Carlos, empecé con él, foi el que me animou a empezar a contar e a experiencia foi maravillosa, en moitos niveles, despois cada un foi polo seu lado, pero, vamos, era a época máis divertida desto, porque contar entre os dous temos un sentido de humor moi parecido e un xeito de contar tamén moi parecido, entonces era unha historia que a xente non o creía, pero a maior parte das veces íbamos sin texto e íbamos improvisando sobre a marcha. De feito, tiñamos días que non nos apetecía nada, collíamos a sección de contactos da Voz de Galicia e lendo os contactos da Voz enchíamos hora e media de actuación por todo o que se había ao redor desas historias. Entonces, para min foi unha historia moi bonita, moi gratificante na miña vida, aprendín máis que nunca en calquera curso que pude facer nunca, porque o contacto directo co público é a mellor escola, é onde máis se pode aprender con diferencia, porque nunha escola podenche dicir fai isto, fai outro, é como aquí, estás aprendendo unha asignatura, pero despois cando a aplicas na vida é cando realmente se desenrola, pois o galego, a literatura, a química, non é o mesmo facer un experimento na escola que despois estar traballando nun laboratorio químico, por exemplo. Pois os monólogos, os contacontos que eu chamo, para min foi un experimento e unha escola bestial, foi onde máis aprendín con diferencia. Que é o que menos che gusta desta actividade e que nos poderías dicir da tua experiencia traballando con Cativa? De que actividade desta que estades falando? Non hai nada que non me guste. Pensei que decías do meu traballo madrugar, desde logo, non me gusta nada. Non, desta me parece maravillosa. E eu traballo con motivos que a miña compañía facíamos teatro para nenos moito máis pequenos que a vos, para nenos moi pequenos, facíamos teatro para incluso bebés, e é moi interesante porque sodes o público do futuro. E eu creo que é unha maneira de, educándovos a vos na cultura, vos sodes os actores, os políticos e os gobernantes de mañán. Entón, eu creo que os vosos profesores fan unha labor maravillosa, creando un vos amor por as vosas profesións que teñades no futuro, pola cultura, pola educación. Non teño nada malo que decir desta actividade. Consideras que a xente nova que queira entrar no mundo do espectáculo recibirá unha formación actoral axeitada en Galicia? Sí, axeitada, sí. Hai escolas mellores que a daqui, desde logo, porque en Madrid leva moitos máis anos que aquí e hai moito mellor profesores, hai uns profesionales estupendos, pero a educación axeitada, sí, e sobre todo que tes uns mimbres sobre os que tecer despois a cesta que queiras facer, no fondo, quero dicir, antes, eu cando empecé un pouco a lo loco, sabes, facendo cursos cando podía, eu presenteime un casting e colleronme e empecé así, sin ter ninguna base ni ninguna formación, simplemente porque me salía de dentro. Entonces, a partir de aí, empecé a formarme, porque claro, eu teño unha voz moi forte, pero se ti non controlas o xeito de falar, acabas afónico, se berras moito, ti escoítate todo o teatro, pero acabas sin voz, e podes facer unha función un día, pero se tes funcións un mes enteiro, o día 15 estás sin voz. Entonces, a base é a formación, que te enseñen a respirar, que te enseñen a colocar a voz, que te enseñen a colocar o corpo para non coller posturas, todo ese tipo de historias. Eu creo que a formación, sexa cal sexa, é moi importante.
E se o que me respondía, sí, creo que podría salir axeitadamente mazos. Ademais das facetas xa ditas, tamén traballache en varios cortometraxes. Cales son as túas vivencias tras a participación nelas? Non volver a facer outra. As curtas é un horror. De feito, home, é bo porque estás axudando a xente que empeza, directores novos que non teñen outro xeito de facelo e contan co noso traballo gratuito para poder levar a cabo proxectos que os poñan un pouco na vista de todo o mundo. O que pasa que despois eso nunca é correspondido, porque cando teñen subvencións e fan largos sempre chaman actores de Madrid, así de triste. E despois hai moitísimos traballos que non se levan adiante, porque eu teño traballado, aí hai poucos cortos dos que fixen, porque só poño os que se estrearon, pero teño traballado en centos de cortos que nunca ven a luz. Entonces son fins de semana, semanas inteiras nas que ti traballas, das o teu traballo, o teu esforzo, e que despois non tes ningún punto de que se vexa, e que sea unha pena, porque é un traballo desperdiciado, ao fin e ao cabo. Consideras que está suficientemente valorado o traballo de toda a xente que está detrás dunha curtametraxe? Non, para nada. Non, porque son profesionales como os que fan, de feito, a maioría, o mellor o que é novela é o director, pero o resto, o equipo técnico, son todos traballadores. De feito, nas últimas que traballei, estou con xente que traballei en Largos, que traballei en Padre Casares, que traballei en outras series, en Mareas Vivas, sonidistas, maquilladoras, que as maquilladoras, ademais de poñer o seu traballo, poñen o material, eléctricos, xente que son profesionales realmente, e hai outra xente que está empezando, que salen de escolas, e que tamén é a maneira de facerse profesionales, e fan un traballo profesional. Entonces creo que debería ser máis respetado e máis valorado. E debería, que hai poucos festivales de curtas, e os poucos que había están nos pechando, pero unha maneira moi boa de ver talentos novos, de xente de cara ao futuro. O teu éxito e profesionalidade como actriz son froito de moito esforzo, pero opinas que a xente nova terá o camiño fácil neste sector? Agora máis que cando eu empecé. O que pasa é que tamén hai máis competencia. Agora mesmo hai moita máis xente que se decide a ser actor. Como vos decía antes, a min ninguén me apoyou, xa meus pais ao contrario, vamos. De feito, aínda despois de tempo, cando eu tomei a determinación, xa era maior, xa non vivía na casa, de ser actriz, miña nai deixoume de falar durante meses. O sea que, e agora mesmo, pois xa non é considerado unha profesión de putas, lamento dicirlo así, pero era o que pensaban antes, era unha profesión de mangantes, de payasos, que non tiña un recoñecemento. Pero eu creo que agora hai outra visión por parte da sociedade, dos pais, de vós, non? Que xa non é este, ai, Dios mío, onde será meter o meu fillo? Que ao mellor gustaríalle máis que fora de maestras ou, non sei, profesoras de autoescuela, pero eu creo que hai un respeto que tamén se debe á televisión, porque hai moita xente que fala mal da televisión, pero a mí dixo unha cousa unha vez meu irmán cando empecé a traballar en Mareas Vivas, e é certo, dice, nun capítulo vete máis xente da que te leva visto nun ano no teatro, e é certo, e é unha maneira de promocionar. Ahora, por exemplo, Morris e Pedro Alonso, que están facendo unha obra de teatro, e teñen os teatros cheos todos os días, pero aparte de que son os excelentes actores, porque a xente vai porque os coñece da tele. E entonces, eso tamén crea unha base de máis respeto cara aos actores, por iso creo que os que veñan agora van a ter máis fácil, desde logo. E que lle recomendarías a unha persoa da nosa idade para esta profesión? O que vos dixen antes, formarvos, sobre todo, ler moitísimo e facer todos os cursos que poidades, pero así se sean de voz, de interpretación dentro da cámara, de interpretación para teatro, e ler moito. Ler moitísimo, moitísimo, moitísimo. Falar claro, que se vos entenda que iso é primordial, porque senón, que estades contando? Somos contadores de historias, sexa a que contes. Sexa era visto, sexa Padre Casares, sexa o Rei Lear. Estás contando unha historia. E entón, o interesante da historia é que se entenda. E entón, eu que vos aconsello iso, formación. Formación e paciencia. Porque non é fácil. E hai moitas épocas de paro, e moitas épocas de desanimarse porque non te collen en ningún sitio, pero se ti tes claro que é o que queres ser, o futuro está aí. É unha carreira de fondo, non de velocidade. O digo sempre. Pois xa para rematar, agradecemosche de novo a tua participación na 22ª Semana Cultural do IES de Curtis. Moitas gracias a vos.